Paso 13 e gozar da música popular. Volve ao número 1. É maravilloso. Deus toleo por esta canción. Ser de todo equipo, serás feliz. Es maravilloso. Traballar así. O sempre intermitente. Aparca entre as liñas. Sí. Pasa pola lavandería antes das 12, lee os titulares, acórdate de sorrir e apoia sempre o equipo da cidade. ¡Ánimo, equipo! Volve sempre os cumprimentos. Ei, tedes boa cara. Bebe café carísimo. Toma, son $37. Maravilloso. Maravilloso. ¿Qué? ¿Vistes ante onde me van os calzóns? Sí, que gracia. ¿Dónde me vamos a un clásico. Chegan instruccións da central. A ver, tedes que coller todo o que sexa raro e destruílo. Atención, cabezas cilíndricas. Ten que quedar todo tal como pon nas instruccións. Ei, meu, necesito unha peza do 2. Está feito, Michael. Unha de 2x2 en curva. Echando unha de 2x2. Toma, Mel. Cuñas de queixo, cuñas de queixo. Vamos, rápido. Recibido. Cuidado que Necesito vai. dúas con pinta de rocha. Grazas, Gail. Ei, mirade como perforo isto. Ser todo equipo, serás feliz. Es vigiado. maravilloso. Traballar así. Todos, a vida é boa porque todo é xeña. Tome tan ben agora que podería cantar esta canción durante horas. 5 horas despois. Es maravilloso. Traballar así. Traballar así. Maravilloso. Sí! Despois do choio vou ir ver o partido ao bar. A ver, a quen lle apetecen as de polo e festa rachada? Has de polo. A min. Toleo Quen polas quere as de compartir polo. un croissant con este servidor?